Ola a todos, son Adrián Ansede, profesor de Xeografía e Historia no Ensino Secundario de Galicia. En este vídeo vou explicar as principais transformacións que caracterizan a Edade Moderna e como se aplican ao caso do xurdimento da monarquía hispánica na nosa historia e como se gobernaba este eh, complexo conglomerado de reinos e de territorios baixo a dinastía dos Austrias, é dicir, explicar o funcionamento do coñecido como réxime polixinodial. Ben, A idade moderna eh se cara, é un período que eh vai entre a idade media e a idade contemporánea. En termos de historia universal, a súa periodización está entre dous fitos moi importantes. Primeiro, en 1453 a toma por parte dos turcos otomanos de Constantinopla e, polo tanto, pos da caída dos últimos vestixos do Imperio Bizantino e, en 1789, o estoupido da Revolución Francesa. Se ven, eh, en función pos, das fontes consultadas, eh, tamén podemos ver que, no caso pois, da historia de España, esta periodización ou cronoloxía varía un pouquiño de maneira que quedaría situada pois, a idade moderna, pois, no caso de España, entre 1492 e ano do descubrimento da América por parte de Colón, en 1808, o ano en que comeza pois, pues, a Guerra de Independencia contra os exércitos napoleónicos. Ben, eh, a Idade Moderna é un período histórico que presenta pois, pues, unha unidade singular en todos os seus aspectos e eh, que combina pois, pues, unha ardanza medieval e novos desenvolvementos en todos os ámbitos. Así, pois, pues, na economía eh, asistiremos pois, pues, ao xurdimento paulatino dun capitalismo mercantil, no ámbito ou no eido social, a puxanza pois, pues, unha nova burguesía comercial e industrial, no ámbito político, o nacemento das monarquías autoritarias, e que, en algúns casos, pois, pues, máis tarde, se convertiríanse nas monarquías absolutas, e cambios culturais ou intelectuais de gran calado, como o xordimento pois, de novas correntes ou cosmovisións, como o humanismo, o renacemento, a secularización, o racionalismo, a revolución científica, e outra serie de cambios, como a proliferación das exploracións xeográficas, as colonizacións de outros continentes e o afianzamento da hexemonía de Europa sobre o resto dos povos do mundo. Ben, imos ver eh paso por paso eh a grandes rasgos en que consistiron, pois pues, de maneira xeral, esos cambios. No ido económico, pues, eh primeiro permanecen certos trazos de economía tardofeudal, é dicir, pois pues, unha agricultura extensiva de baixo rendemento, e unha industria corporativa e artesanal pouco produtiva, combinados cun comercio de radio e volume limitados e crisis demográficas recorrentes. Ao mesmo tempo, vais a producir un afianzamento do capitalismo mercantil debido a varios factores. Primeiro, un maior dinamismo das actividades económicas urbanas e unha sinalización dos investimentos nos diversos sectores e, por outra banda, as exploracións xeográficas que van a expandir as redes mercantis europeas e van a establecer un verdadeiro sistema mundial de intercambios. E, no oído social, a idade, na idade moderna vai, se, vai perdurar a división estamental eh, tripartita propia da de, de, Idade Media, en nobreza, clero e terceiro estado, é dicir, pues, tres grandes grupos ou estamentos con funcións e situacións xurídicas diversas, e que ademais eh, tiñan unha desigualdade perante a lei institucionalizada polo sistema de privilexios. Na idade moderna vaise combinar isto cun eh, nacemento das clases sociais, ao aparecer pois, esa nova burguesía comercial e industrial que xa citamos, e eh, que hai que diferenciar pois, do estamento polo seguinte factor. O estamento posee un grupo que se pertence pois, por nacemento, isto sobre todo no caso da nobreza, ou ben eh, un conxunto de persoas que comparten unha mesma situación xurídica. Mentre que unha clase social é eh, unha división que ven determinada pola posesión pois, de recursos económicos e la, pola posición relativa pois, de cada individuo no sistema eh, de produción da sociedade no seu conxunto. Ademais, pois pues, estos cambios en, en conxunción cos, cos transformacións económicas das que xa falamos van a producir pois, pues, unha crecente contestación eh, da hexemonía dos privilexiados polo campesiñado e a burguesía. Ben, eh, no ido político falábamos de que vai xurdir pois, pues, a monarquía autoritaria e máis tarde absoluta, en algúns casos, a partir de varios factores. Primeiro, a crise baixo medieval dos séculos XIV a XV que vai estar marcada pola violencia social e a insuficiencia dos señores feudais para proporcionar seguridade tanto doméstica como exterior. En segundo lugar, os diversos conflitos entre corporacións e territorios. En terceiro lugar, unha necesidade de preservar os intereses das clases dominantes ou dos grupos dominantes ante a ameaza da protesta campesiña. E, eh, finalmente, ese dinamismo, pois pues, de economía urbana, eh que tivo como froito pois pues, a aparición eh dunha burguesía puxante e a crecente complexidade eh da vida económica, o cal precisaba pois pues, dun poder organizador ou regulador que armonizase os distintos eh sectores. Así, a monarquía eh autoritaria absoluto, eh, ou absoluta, perdón, vai tender progresivamente cara un monopolio ou un maior monopolio da soberanía por parte dos reis a centralización administrativa e a autonomía da xestión real fronte á inxerencia de outros poderes. Todo iso acadouse mediante a creación e a consolidación dunha serie de institucións. Primeiro, un aparello burocrático máis amplo que incorporaría unha serie de órganos centrais de goberno e cuxos funcionarios dependían directamente no seu nomeamento, retribución e rendición de contas da coroa e procedían xeralmente do terceiro estamento. Segundo, unha facenda que vai ver aumentado o seu alcance recadatorio pois, por diversos medios. E terceiro, un exército profesional que se vai emancipar da nobreza ao converterse pois, o recrutamento de tropas eh, nunha preocupación constante da administración real e oprimar a infantería eh, en un primeiro momento, os mercenarios. Por lo tanto, eh, as monarquías eh, van, eh, na idade moderna van a cumprir pois, un dobre obxectivo. Por unha banda, garantir o dominio dos grupos privilexiados tradicionais sobre o resto da poboación e, en segundo lugar, integrar co mínimo de conflictividade as reivindicacións das clases sociais emerxentes. Así, eh, o monarca autoritario absoluto convertirase pois pues, nun árbitro supremo da sociedade o cal lle permitirá ir conquistando paulatinamente eh, maiores cotas de autonomía con respecto das súas bases sociais. Ben. Finalmente, na idade moderna, eh, pois vai eh, ter lugar unha serie de cambios culturais e intelectuais. Por unha banda, o humanismo, unha nova mentalidade ou cosmovisión que exalta pois a dignidade humana, dignitas homini, e o carácter antropocéntrico, é dicir, centrado no ser humano, da creación cultural o cal eh, aplicado pois, pues, a corrente artística do Renacemento vai implicar o redescubrimento da antigüidade clásica grecorromana e a reinterpretación dos seus modelos nas artes. Por outra banda, consolida esa idea de secularización, é dicir, esa reivindicación da autonomía do pensamento e das accións humanas respecto dos dogmas religiosos, o que vai unido a unha defensa do racionalismo, é dicir, é a primacía da razón humana como vía suprema e de coñecemento da realidade e como criterio de comportamento. Finalmente, pois a Igrexa Católica experimentará un cisma no seu seu do que non se vai recuperar pois, despois da reforma protestante. Ben, En canto a monarquía hispánica, poderíamosla definir como un complexo eh, conglomerado ou conxunto de territorios relacionados entre sí por unha unión dinástica ou unha unión de coroas, que non é eh, sinónimo dunha unión administrativa nin política. A súa orixe está nas herdanzas que recibe Carlos de Habsburgo entre 1515 e 1519, froito eh, da política matrimonial dos seus avós maternos, os Reis Católicos, e dunha serie de circunstancias derivadas eh, do puro azar, a morte prematura do seu pai, eh, Filipe, a morte dos seus avós eh, maternos, e a incapacidade mental da súa nai, eh, Xoana de Castela, eh, coa coñecida como Xoana Atola. Así, entre 1516 e 1700, reinará en España a dinastía dos Habsburgo, que polas súas orixes será coñecida tamén como a dinastía dos Austrias. Ben, A política matrimonial dos reis católicos tibera como principal objetivo Illar a Francia no plano internacional Casando os seus fillos con infantes das casas reais europeas máis poderosas Os Asburgo Austríacos, Inglaterra e Portugal Como podemos ver de maneira resumida neste gráfico Ademais da ascendencia do propio Carlos de Asburgo Podemos alientar, por poñer xoamente un exemplo O casamento pois de María con Manuel II de Portugal cuxa filla, Isabela, eh, casará con Carlos e será a nai do futuro rei Filipe II, o que no futuro lle outorgará o dereito de reclamar o trono portugués logo da morte sen descendencia do rei Sebastián I na batalla de Alcazarquivir e eh, o cal levará pois a unión ibérica despois do recoñecemento dos dereitos eh, de Filipe II sobre o trono portugués nas Cortes de Tomar de 1581. Ben. Neste mapa eh, podemos observar os distintos territorios que herda Carlos I. Do seu pai, eh, Filipe de Asburgo, os Países Baixos, Luxemburgo e o Franco Condado. Da súa nai, xoana de Castela, a coroa de Castela e todas as súas posesións en América e África. Ademais, que compra destacar a recente incorporación de Navarra, que se conquista tras unha campaña militar do Duque de Alba en 1512, e queda anexada e definitivamente a coroa de Castela en 1515. Do seu avó, Fernando o Católico, pois, pues, Carlos Herda, a coroa de Aragón e os seus eh, territorios ou dominios no Mediterráneo, Nápoles, Sardeña e Sicilia, e finalmente do seu avó, Maximiliano de Habsburgo, herdará as súas posesións austríacas e o dereito a optar ao título de Sacro Emperador Romano, que lle será eh, outorgado en 1519. Ben Os austrias e españois en dous grupos cuxos reunados coinciden con períodos de auxe e decadencia da monarquía hispánica. Os austrias maiores no século XVI e os menores no século XVII. Os primeiros foron Carlos I e Filipe II e os segundos Filipe III, Filipe IV e Carlos II cuxa mortes en descendencia e o cuestionamento da súa saúde mental especialmente a hora de designar un sucesor e... Ahora, eh, durante a redacción do seu testamento desembocarán na Guerra de Sucesión Española en un cambio de dinastía. Pasaríase eh, xa no século XVIII dos Austrias ou Habsburgo aos Borbóns, unha dinastía de orixe francesa. Ben, as características xerais eh, da monarquía hispánica baixo os Austrias son as seguintes. Primeiro, a eh, dispersión territorial, é dicir, que os seus dominios estaban espallados, por varios continentes sen unha, sen unha fronteira común que os englobase a todos. O cal xerou pois, pues, numerosos problemas e estratégicos desde o comezo, como as rivalidades con Francia, das que xa falei pois, pues, no vídeo sobre a paz de Vesfalia e o concepto de soberanía. En segundo lugar, o autoritarismo. O rei eh, gobernaba eh, de forma autoritaria, pero debía respectar as limitacións establecidas nos distintos privilexios forais e leis dos reinos Sobre os que exercía a súa autoridade. En terceiro lugar, a preponderancia de Castela, pois nesta coroa existían menos limitacións para o exercicio do goberno real, dispoñía das riquezas de América e tamén foi o territorio que máis contribuiu con homes e tributos. En cuarto lugar, a unha sucesión de guerras eh, frecuentes case constantes co obxectivo de manter pois, a xemonía hispánica, a integridade dos seus reinos e a defensa da fe católica. En quinto lugar, unha forte dependencia económica de América. Ben, a administración eh, dun conglomerado tan variado de territorios realizouse mediante o coñecido como réxime polisinodial, que se pode definir simplemente como sistema de goberno da monarquía hispánica baixo os Austrias. A complexidade da súa, desta monarquía, como xa vimos, eh, viña derivada da gran variedade de territorios con seus foros e leis propias. Ben, o sistema estaba baseado en sínodos ou consellos que se poden definir como órganos consultivos de carácter permanente que asesoraban e auxiliaban ao monarca e colaboraban con el nas tarefas de goberno e administración do reino. As súas orixes eh, están no concilio ou curia regis unha institución eh, alto medieval consistente pues, nunha reunión de nobres ou notables que aconsellaban os monarcas na toma de decisións políticas en cumplimento do seu deber basalático. Estes consellos eh, se foron eh, consolidando ao longo da Idade Media, pero non sería ata época dos reis católicos cando adquiriron a forma que sería aplicada polos Austrias con lixeiras transformacións. O seu funcionamento é parte do principio de que o rei quen entoma as decisións e concentra exclusivamente o poder executivo, polo que os consellos presentábanlle ao rei os diversos problemas e asuntos para a continuación recomendar solucións ou propoñer solucións de maneira que se pudesen resolver positivamente as debanditas cuestións. Este sistema A fixo que a burocracia da monarquía hispánica fose excesivamente lenta, xa que o monarca debía despachar persoalmente eh, unha gran cantidad de cuestións e ademais moi diversas. Así, eh, os consellos fóronse multiplicando ao longo do tempo, eh, xa que estaban especializados en tratar asuntos dos diversos territorios ou ben eh, cuestións eh, concretas pero de alcance xeral e de aplicación en toda a monarquía hispánica. Outros órganos destacados e eh, do réxime polisinodial foron os secretarios, eh, que eran persoas de confianza do rei que actuaban de enlace cos consellos, e que no século seguinte, no XVII, pues, serían denominados validos cando pues, acapararon un gran poder por delegación do monarca. Tamén temos pues, delegados eh, directos ou representantes do poder, real, do poder real nos diversos territorios, como os vicerreis, gobernadores e capitán xenerais, e as cortes ou estados xerais eh, de cada reino, eh ante as cales o rei pois, debía xurar eh, fidel, eh debía xurar respectar os seus foros, leis, eh costumes tradicionais e eh, en cuxas reunións, pois esas cortes basicamente aprobaban levas ou tributos que o rei eh, propoñía. Ben, finalmente eh neste gráfico podemos ver o artellamento, ou organización do réxime polinomial. Vemos que o rei é a cabeza de todo o sistema Por unha parte posten estos delegados directos, vicerreis, gobernadores, capitáns xenerais, que son os representantes do seu poder nos distintos territorios. Por outra banda, postemos os secretarios eh validos, de acordo nomeados polo propio rei, eh que o asesoran directamente e que median entre eles os consellos, as cortes ou estados xerais eh que xa eh mencionamos e eh, podemos explicar a modo de exemplo pois pues, o funcionamento pois pues, de algúns consellos. O Consello de Estado, eh por exemplo, foi creado por eh, Carlos I en 1522, e se ocupaba da política exterior eh da monarquía hispánica actuando como un elemento cohesionador da mesma, xa que a súa autoridade se extendía a todos os territorios. Despois, pois, eh, o conse os consellos de Castela e eh, de Aragón foron herdeiros mm, dos respectivos consellos reais de cada unha desas coroas, eh, pero o primeiro sempre tivo unha maior importancia eh, que os demais eh, consellos territoriais porque eh, dispoñía de competencias de goberno moi amplas. Eh, finalmente, o Consello de Guerra trataba cuestións militares e tiña dúas secretarías, unha para mar e outra para terra. Eh, basicamente, así eh tal como se se resume eh, de maneira ilustrada neste gráfico é eh, como se organizaba o réxime eh dos Austrias e eh, eh o seu principio xeral de funcionamento. Ben, eh como vemos, pois pues isto tratase, eh por resumilo de alguna maneira eh nun sistema pois pues, que creou impor eh, moita lentitude administrativa e burocrática, unha gran complexidade, pero ao co mesmo tempo eh pois pues, respondía pois pues, á necesidade pois pues, de gobernar e administrar territorios eh tan amplos e tan diversos entre si. Sí. Este sistema pois pues, eh chegaría pois pues, seu a súa fin e a súa decadencia con todas as reformas administrativas que implementarían pois pues, os eh, os Borbóns xa no século XVIII. Ben, e ata aquí eh, este vídeo. Non esquezades de, de deixarnos na sección de comentarios todas as cuestións que estimedes oportunas. Moitas gracias eh, por velo e ata a próxima. Un saúdo.